Os pobrenses volverán gozar este outono dunha oferta cultural de primeiro nivel. Terá como escenario o Cine Elma, onde se desenvolverán todos os espectáculos de outubro a decembro. As funcións teatrais arrancarán o domingo 26 con Guerra, a cargo de Teatro do Noroeste. Seguiránlle propostas tan interesantes como Retrincos de Castelao, As Gardías ou o No de Tecelán, O Proceso e As Desterradas. A música tamén terá o seu oco no programa coa actuación da Orquestra da Cámara Galega. Como novedade este ano vamos a ter un sábado, todas son o domingo, vamos a ter un sábado unha orquesta da Cámara de Galicia, eu creo que tamén vai estar ben, tamén xa o ano pasado empezamos a introducir un pouquiño de danza, bueno, para ter alternativa á parte do teatro, que como xa digo, o teatro é o máis demandado, pero si queremos ir pois metendo cada ano un pouquiño de actividades diferentes. Completan a programación a obra Deathpan Karaoke de Ibuprofeno Teatro, máis Lume máis Ferro de Zabala e Atalaias de Caión e o espectáculo de danza odiosa de Morriña Dance Project. Logo xa o domingo 7 temos a Zabala máis as Atalaias de Caión, xa que estamos neste ano dedicado ás pandereteiras, non? As cantareiras tamén. Entonces aquí trátase dun espectáculo que vai mesturar un pouco a música electrónica ca música tradicional, o enxebre co contemporáneo, non? A parte este espectáculo ten unha potente escena posta en escena e ven tamén acompañada de visuais. E xa imos rematar a programación pois con un espectáculo de danza. Nesta ocasión é Morriña Danza Project con a obra Odiosa. Dende o Concello agradeceron a colaboración da Deputación da Coruña, posto que case todos os espectáculos forman parte da súa rede cultural.